Boas novas para a Asociación Rañeiros Ría de Arousa. O plan para a xestión do libre marisqueo presentado polas 6 confrarías que forman o colectivo recibiu o informe positivo dos técnicos da Consellería do Mar, un primeiro paso importante para solucionar a problemática do sector. O 1 de xaneiro está aí á volta da esquina, venos a coller un poquinho co pé cambiado, nos fixemos os deberes o máis rápido que pudemos. Penso que o plan que presentamos Rañeiros de Arousa está bastante justificado, tanto técnica como socialmente. Pode ser o futuro para empezar a traballar nunha nova concepción do libre marisqueo, con querer o importante que unha ría de Arousa saneada, uns bancos marisqueiros en bo estado e que se efectúen as medidas de corrección oportunas no tempo oportuno. Nos estamos falando de labrados, limpezas, sembras. A pesares da importancia deste avance, dende Rañeiros Ría de Arousa optan pola cautela. A súa proposta vencéllase a concesión de subvencións para vixilancia e para asistencia técnica, algo sobre o que a Consellería non se pronunciou. O noso ten unha importante parte económica. Estamos falando de medidas que se teñen que tomar, que valen pasta, que salen de todos. Entonces, nos, unha vez que estemos fundados como asociación, pues xa viramos as vías de autofinanciación que teñamos e as vías públicas. Temos que acceder a todo tipo de axudas para empezar a recuperar o libre marisqueo que teñamos antes. Fora desta asociación, Carril e Vilaxoán presentaron a súa propia proposta, ao igual que Ribeira, Aguiño e Palmeira. Porén, estes plans recibiron un informe negativo. O proceso está agora en fase de alegacións, pero dende Rañeiros tenden a man para traballar de xeito conxunto. Que empezar a traballar e non meter paus nas rodas, que ao final é o que vai a retrasar máis isto. Espero que sean coherentes coas decisións que tomen e que comecemos a traballar, que nos queda un largo camiño que recorrer, que vai a ser bastante difícil xa polo que nos queda que facer. Esperamos facelo ben, se chegamos a collelo, que espero que sí. Esperamos traballar para todos, con todos, non como os outros que querían solamente unha parcela. Nós pretendemos traballar para toda a ría. Dende Rañeiros apuntan a que a situación actual do libre marisqueo é insostible para o sector. Por iso, confían en que coa nova rolda de contactos consigan trasladar as confrarías que se afastaron do seu plan ás verdadeiras intencións da asociación.